As festas do Carme de Aguiño levarán á parroquia ribeirense unha chea de actividades durante 4 días. Darán comezo o 16 de xullo cun pregón sorpresa. O pregón do día 16 vai ser ás 12 da noite, pero non podo dicir, porque como veredes na programación está pregón sorpresa, e non vou dicir, só vos vou dicir que é un actor de primeira línea, de primeirísima línea, conocédelo todos. É un gran actor, de feito, está rodando unha nova serie, a nosa intención era dicir que viñera un pouco antes para tomar tal, pero bueno, non o podo dicir, pero simplemente que é de primeira línea, o miércoles ás 12 da noite. As celebracións prolongaránse ata o 19 de xullo con citas para todos os públicos como a sardiñada popular e orquestras de primeiro nivel. Xa desde sesións vermús o mércoles 16 con DJ Jalaico, que é produto de Aguiño, se non estou equivocado, é un veciño que vai amenizar para todos os veciños, e ese mismo día vai a tocar La Bomba e Charleston Big Bang, que son tamén un par de grupos moi bons, o que animamos a todos os veciños a acudir. O día seguinte teremos América e Atenas, virá tamén o venres a Orquesta Platinum xunto con Pili Pampín, e o sábado que haberá tamén a Gran Sardiñada. Unha das citas máis destacadas será a procesión marítima. O Concello habilitou un catamarán con 400 prazas para que os veciños poidan sumarse á comitiva, na que participarán tamén diversos barcos pesqueiros e de recreo, así como numerosas embarcacións tradicionais que estarán no encontro que durante eses días se celebra en Ribeira. Este ano temos un catamarán de 400, pero por estabilidade e por seguridade só vamos a meter 370 plazas. Os tickets serán repartidos na iglesia de Aguiño, van a ter prioridade toda aquela persona que entre na iglesia, porque se non se fai este caso, ao chegar ao porto de Aguiño estaría o catamarán cheo de xente. E como é a Virgen do Carme, temos que dar prioridade. A procesión será este ano aínda máis emotiva se cabe, posto que renderá homenaxe a Pichón, desaparecido no naufraxio do Argos, Georgia.